Na antítese da violencia machista atópase o bo trato. Bo trato é reflexionar de como construir unha vila, con quen coida, como coidamos, que recursos temos, que espazos ocupamos, pois puidemos ver que bo trato ten moitas definicións, así que pensamos que por que non que a ciudadanía de Vilagarcía as defina todas. Vilagarcía acuña este termo para darlle forma este ano á súa campaña do Día Internacional contra a Violencia de Xénero, unha iniciativa innovadora na que foi a veciñanza a que lle deu forma ao proxecto. Nace do froito da escoita activa de moitas persoas, rapaces, persoas de distintas idades e demais, pois falamos do bo trato, que é algo fundamental á hora de prever as violencias machistas e, sobre todo, para vivir e convivir en armonía e en sociedade, pois o bo trato é algo fundamental. A campaña xa é visible na cidade, coa pancarta pendurada na Casa do Concello e presente tamén nas marquesiñas e autobuses con frases como esta, unha reflexión que forma parte desta iniciativa grazas a ese proceso de escoita. Construímos 2 xornadas de escoita co alumnado dos centros educativos de Vilagarcía e con persoas adultas, para tamén ter así un pouco unha perspectiva interxeneracional. Despois destas xornadas de escoita, os resultados destas reflexións das definicións de bo trato son as que están visibles nas campañas. Todas as reflexións poden consultarse xa nun dossier que está disponible na web municipal. A campaña, ademais, continúa viva. Queremos que a campaña continúe a ser participativa e que teña unha continuidade, por iso construímos un correo que é vilabotrato@vilagarcía.gal, onde as persoas poden continuar a mandar as súas definicións de bo trato para construir entre todas e todos unha cidade libre de violencias machistas, un pouco o obxectivo unha vila bo trato. Ademais, a programación do 25N en Vilagarcía inclúe outras actividades. Este venres terá lugar o Festival Reivindicativo no que participa o alumnado da cidade, este ano na compañía de Pauliña. Ese mesmo día, o Serán, proxectarase o filme Son Nevenca no Salón García. O propio día 25 darase lectura ao manifesto e, por último, o venres 28, Marta Carrillo ofrecerá o seu espectáculo A Peito Descuberto sobre a aventura da lactancia, contado entre teatro documental, humor e emoción compartida. Todas as propostas son de balde.